A Xunta reforza a competitividade e a transformación dixital das empresas galegas. Esta liña de axudas conta cun orzamento de 2,7 millóns de euros para beneficio das sociedades laborais. A directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social visitou hoxe as instalacións do Club Barbanza Golf en Boiro, empresa beneficiada cun apoio de preto de 27.000 euros deste paquete de axudas. A Xunta conta cun programa e axudas as sociedades laborais para a modernización digital. É o caso de Barbanza Golf, que empregou o montante concedido polo momento para a compra de maquinaria de mantemento do céspede. Eh, un poco para por de manifiesto o apoyo que desde la de, Consellería de, de Empleo, de Comercio y de Migración se da sobre todo a estas entidades, a sociedades laborales eh, que forman parte de la economía social y eh, que, eh, que implican un, un apoyo tan, tan importante para, para nuestra economía, ¿no? seradoras de empleo y seradoras de responsabilidad social eh, dentro de nuestro entorno. pois máis de 26.000 euros eh dos cales eh xa se fixou un, un anticipo, bueno, pois pues máis do 80%, 24.000 euros xa recibidos que permitiron pois pues, facer realidade pois pues, o proxecto solicitado. Uh -huh. Estes 24.000 euros empregados polo Club Barbanza Golf foron destinados a unha máquina para o coidado do céspedi un elemento de vital importancia neste deporte. Leva xa meses operativo, empregase para idear o terreo de xogo e facilitar a labor dos xogadores. Os 18 grines, os grines necesitan un mantenimiento de aireado, Y hasta la fecha lo que teníamos era una máquina que, a la hora de trabajarlo, de hacer ese proceso, era una máquina que, que no dejaba practicable el campo de golf, entonces, los abonados no podrían, teníamos que cerrarlo. una semana y después tardaba otros 10 días más ou menos en poder ser jugable y ahora gracias a esta máquina, como acabáis de ver en, en la demostración de, de sus funciones, lo que hace es meter unos inyectores de aire, aire al green y el jugador no, prácticamente no se entera de que de que fue aireado. Dende club aseguran que sen este tipo de axudas sería inviable facer estes investimentos polo que seamos agradecidos da de existencia destes de programas de subvencións. Vamos meses utilizándolo e nada, desde nuestra pequena sociedade, o único moi agradecidos por, por este tipo de colaboraciones, porque hacen posible, ¿no? sería inviable comprarla sin este tipo de ayudas, e nada, moi contentos con con esa parte e contentos tamén por la manera de proceder deste de tipo de ayudas porque non te obliga a ir a, a unha entidade financiera para poder comprar la maquinaria y después esperar para poder liquidar el préstamo, que al final son gastos, sino que es como bien dijo te te dan un 80% de adelanto, entonces es mucho más más sencillo la adquisición de para este tipo de ayudas.